E os nomeados a mellor programa de televisión son... A Casa da Conexa de Ficción Producciones e TVG. Galegos no Mundo, de Portocabo e TVG. Luar, de TVG. Tic-Tac Diario, de TVG. Hola a todos, non hai semana, non? A ver... O premio é para... Zig-Zag Diario da TVG, o cuarto! Aí está ese cuarto premio consecutivo para o programa informativo cultural e diario que emite a Televisión de Galicia todos os días ás 9 da noite, seguindo todos os avatares, toda a actualidade do mundo da cultura galega nos seus distintos ámbitos. Quen fala? Jefe. A ver, levamos 4. Po ano que ven queremos cobrar un quinquenio xa, Antigüedad. Que gracias. Que isto é voso. Porque hai unha compañera de redacción que di que o Zig-Zag é como un pequeno monstro. Que come de todo, come ben e come todos os días. E se non fora por vos non comía. Isto é voso. Iso si, deixádeme que lle quite unha orelliña, a orelliña esquerda, a ser posible, para darlle a unha compañera do programa que anda estes días, esta temporada, batallando en outra guerra, unha guerra que xa ten ganada, que volverá en setembro. Esta orelliña esquerda é para Alicia Zapatero, a nosa realizadora. Eu quería sumarme ao modelo que proponía Roberto. Gracias. Bueno, boas noites, seremos moi breves, en fin, gracias á Academia pola súa generosidade, xa son varios anos, e creemos que o que se fai, xa o dixemos en alguna ocasión, é o exemplo claro de o que debe ser o servicio público nunha televisión pública. Boas noites e moitas gracias. Con todos